Radio Samboy. Bueno, Xulio, voltamos a Galicia outra vez. Nestos intres penso que vamos ás terras viguesas. Vamos a falar, pois, cunha señora, con Ana Santos Solla, que foi mestre, agora está xubilada, pero está facendo cousas fermosísimas, desde logo. Ela sigue traballando. Esta é unha muller que non para, galega tiña que ser. Por iso digo que vamos darlle as boas tardes. Boas tardes, Ana. Hola, boas tardes. Boa Primeiro tarde. correxirte, nada de Vigo. Aquí estamos na capital, Na capital do Leres, en Pontevedra. En Pontevedra. Bueno, Vigo a un lado. Bueno, No. Ten toda a razón, sí, Ana. sí. Moi boas tardes, Ana. Moi benvida e moitísimas gracias por atender a nosa chamada. Moitas gracias a vos. Felicitarte por ese... non sei, inquedanza, non? Voulle chamar así, por ese blog que tes en marcha e que no que tes moitísima participación de xente da cultura, de xente inqueda tamén como a ti, non? Sí. Bueno, pois isto surdiu un pouco cando nos xubilamos fai agora un ano, que nós non queríamos estar quietos sin facer nada. Claro. Nós tiñamos unha obriga ca sociedade de devolverlle toda a formación que fixéramos. Entón dixemos, ahora que imos facer? Pois en realidade o que nos apetece. Claro. E o que nos apetece, pois a un apetecíalle cociñar, a outro dibuixar, a outro facer poemas, a outro facer artigos e a outro pintar. Moi ben. Entón xuntámonos un grupiño de profes que compartíamos tamén a afición polo teatro, que tiñamos un grupo que se chama Argallada. Temos. A directora vai falar despois. Entón, pois, decidimos poñer en marcha este blog. Empezamos, pois nada, con moitísima ilusión, a xente foise sumando, e a verdade que estamos encantados con el. Oye, escoita, nós tamén temos unha afición casi común como vosotros, que é precisamente... temos un grupo que se chama Anduriña e que tamén intentamos facer teatro... aficionados, non? Pero si nos podedes facilitar algún texto, somos capaces de estudialo e ao mellor poñelo en marcha tamén en nos aquí. Pois mira, eso xa o podes falar despois se queres con Charo, porque ela é a que escribe as sobriñas, e temos moitas. O que pasa que con isto da pandemia estivemos un pouquiño parados. Claro. Pero sí, témolo aí pendente, Vale. Bueno, pois despois a ver se somos capaces de conseguir algún texto. Bueno, en primeiro lugar, dille aos nosos ointes como se chama ese blog para que se poidan meter aí e que poidan non somente instruirse, sino tamén, ao mellor tamén participar con vosco. Por suposto. Pois mira, o blog chamase De Bella a Bella. É un pouco un guiño pois a bellez pola idade, a beleza pola persoa que fai cousas. Entonces, iso de bella a bella é a persoa, porque moitos nos decían, pero eso é feminino. Digo, non, é persoa de bella a bella. E non foi todo en galego, porque en realidad sería de bella a bela. Pero a verdad que sonaba moitísimo mellor. E o de bella, podo decir que tamén é un pouco persoal, porque eu sempre fun a bella da casa. Éramos 8 irmáns, pero era a máis bella. Sempre me decían, ti eres a máis bella, non? Dábame rabia, porque sempre fun bella, incluso cando tiña 5 anos. Sí, o sea, pero bueno, quedou, a verdad queda moi ben. Non somente queda moi ben, sino que ademais quítaselle ese sentido peyorativo de bella, que o bello é o que non sei, a roupa que se colle, non? Que se cose. Polo tanto, ti darlle un xeito, ou polo menos intentas darlle a coñecer a todos os que se metan no blog, pois que a bella non ten nada que ver co desprestixio que ten ese nome. Por suposto, porque a xente que colabora con nós todas teñen máis de 60 anos e aportan pois o que lles gusta. É dicir, mándanos, por exemplo, imagínate un poema, e nós o que facemos é pois poñerlle voz, poñerlle música, poñerlle algunhas imaxes bonitas. Outros mándanos xa fotografías, e utilizamos esas fotografías pois
para darlle vida precisamente a relatos e textos. Outros mandan artigos de opinión. Entón temos xente moi variopinta, desde catedráticos a amas de casa. É dicir, aquí non discriminamos a ninguén, porque a xente pode colaborar toda con nós. É dicir que estades abertos a que cualquier persoa queira participar e queira poñer o seu graduciño de areia para dicir, bueno, pois aquí está a miña creatividade ou a miña presentación dun libro ou a miña poesía, non? Por suposto, nós que nos escriban, noso correo moi faciliño, é debellaabella@gmail.com. Estamos nas redes sociais, estamos en Facebook, en Twitter, en Instagram, e temos canal de YouTube tamén. Entón aí sí que poden ir mirando todas as cousas que temos publicadas. É dicir, se alguén ten que lle encanta escribir e gustalle facer relatos, pois pódenos mandar un e falamos. É dicir, todo empeza así. Que lle gusta cociñar, pois tamén. Normalmente facémolo con vídeo, pero bueno, todo é empezar. E despois tamén temos unha sección que lle chamamos Lingua Irmá, que é cos nosos veciños portugueses. Entón aí empezamos con unhas leccións de portugués e ahora coñecimos pois a un periodista, unha poetisa, e eles nos nutren de cousas en portugués. Unha poetisa? Que acabas de decir unha poetisa? Unha poetisa, sí, tamén portuguesa. Pois temos que ter o contacto dela porque cómprenos eso, como ti dis, facer irmandade con ese idioma e coa poesía de ali. Pois témola posta en noso blog onde fala inicios sobre nós, cando pon colaboradores, aí temos xa todos os que colaboran con nós, que se pode, si se lle dá unha cruceciña, aparece o seu currículum e xa se ve de onde son. É dicir, temos de Argentina, de moitos sitios. Tamén unha das nosas colaboradoras é francesa, que tamén fai os seus artigos sobre música. Sí. Perfecto. Bueno, pois gracias ao vosso blog nos intentaremos buscar tamén algunhas desas persoas para poder nutrir a nosa humilde emisión. Seguro que, bueno, pues vamos a intentar que esa poetisa tamén forme parte da nómina de persoas que entrevistamos. Home, claro, aquí de verdad que hai moitísima xente que vale a pena, xente que non se quere quedar parada cando chega a idade de xubilación, que quere seguir facendo cousas, e nós é o que queremos, porque a idade non é un freno para nada. Por eso intentamos recoller, nós somos os recolledores para potenciar un pouco esa xente. Dos que acabo de abrir esa páxina, dos que tendes aí como colaboradores, xa entrevistamos a Manel Monteagudo, que precisamente nunha ocasión falounos do seu traballo poético e escrito, de súa escrita. Pois mira, falando de Manuel Monteagudo, que estivemos falando onte con el, ímoslle preparar a presentación do seu libro de poemas en Pontevedra. Entón recaeu sobre nós que lle presentemos. Tamén hai outro que tamén lle vamos facer para a semana que ven. É dicir, nós non somos ningún tipo de asociación, que non temos axudas de ningún tipo. Somos simplemente un grupo de profesores que traballamos xuntos e que nos gusta e compartimos uns ideais. Moi ben. E facémolo por contactos, é dicir, si coñeces a este, entonces eu fago unha cousa, pero ti fas outra. Perfecto. Entonces, eso é moi importante. Estamos traballando nun coworking que nos vimos o mellor un día a semana para hacer as reunións, pois a cambio traballamos co Banco do Tempo, dando o noso tempo para facer outras cousas. É dicir, ahora de vellas estamos aprendendo a facer cousas, que é moi importante. De vellas nada, xente con edade.
Mira, depois vou deixar con Charo. Sí. Ana, vamos deixar con Charo, porque así ela vai ampliar información e xa podedes falar con ela do teatro e da poesía, porque ela está a piques tamén de publicar un libro de poemas que ten unha sensibilidade estupenda. Vale. Bueno, eu despídeme xa, un biquiño. Ana, moitísimas grazas por a túa participación no noso programa de hoxe. Vale, hasta ahora, chao. Hasta logo. Pois entonces damos ya benvida a Charo, non? Sí. Moi boas poeta tamén. Moi boas tardes, benvida a Charo. Grazas igualmente. Sí. Bueno, pois ela a Ana dixonos que era bella. Eu coido que sodes xóvenes con moita experiencia. Iso soa moi ben, sí. Bueno, é que eu tamén estou nesa idade e entón ao pertenecer ao grupo, pois Armando tamén, pois ao pertenecer ao grupo, pois tampouco quero que a xente nos confunda, non? É unha segunda xuventude. Pois que mellor dito. Benvida, moitas grazas. Escoita, comentáballe a Ana que nós temos un grupiño de aficionados tamén ao teatro que chamamos Anduriña. Sí. Cada ano facemos unha representación teatral. Cóstanos moito elixir os textos e as obras, non? Pero se vos podedes facilitarnos, que parece que tendes máis experiencia que nos, algún texto, pois gustaríanos intentar estudiarlo. Sí, nós tamén facíamos unha representación anual, porque a verdade é que empezamos no 2005 como unha actividade de dinamización lingüística do instituto no que traballábamos, e a nosa idea era fundamentalmente chegar ao alumnado, porque o alumnado pois vai moi pouco ao teatro, a xente nova, e decíamos, bueno, pois ver os seus profes no escenario vai ser un aliciente, non? E ademais a nos gustábanos moito o teatro, non fomos moi teatreiros todos e moi faranduleiros, e así empezamos. Entonces empezamos con algunha obra propia, pero tamén con obras de autores como Roberto Vidal Bolaño, como Darío Fo, como Núñez Singala, de algún outro compañeiro tamén, sempre buscando comedias, porque a maior parte da xente que formaba parte do grupo non quería facer dramas, quería facer comedias e facer... Claro, sí. É o que nós tamén eliximos, sí. A vida é bastante dura como para facer pasar un momento aínda dramático no escenario, non? Que está moi ben tamén, pero, bueno, o noso era facer rir. Deixámolo pola pandemia, pero esperamos volver, porque a verdad que pasábamos moi ben. Hombre, tanto que sí, como nós. Bueno, pois xa te daremos o noso correo. Coido que Ana xa ten o noso enderezo correo, o noso correo é sencilliño, tanto galegosnovais@gmail.com ou sempre en Galicia@gmail.com, que son os dous programiñas humildes que facemos aquí en Radio Cornellá e en Radio Samboy. Hoxe en Radio Samboy e os sábados en Radio Cornellá. Bueno, o caso é que te agradecemos moitísimo que escoites as nosas demandas. Si é posible que tendes algunha copia de algún traballo, pois intentaremos estudiar. Sí que temos. Vos tedes que elixir, pedir, eu podo vos mandar varios e despois elixides o que queirades. Claro. Vale, pois moi ben. Eso intentaremos. Agradecerche moitísimo. Bueno, Charo, fálanos de ti mesma, porque sí que te encargas ou coordinas o asunto de traballo, pero ti tamén tes producción creativa. Sí, vamos, a mí sempre me gustou escribir e entonces o blog para mí foi pois unha oportunidade de que dar a coñecer os meus textos, non? Un pouquiño máis, porque si presenteime algún certame literario, acadei algún acésit, algún premio, pero a verdade é que nunca me publicaron nada e bueno, a través do blog pois sí, fun poñendo, eu escribo relatos e poemas. Agora estou máis centrada na poesía, pero bueno, sempre, xa che digo, sempre me gustou. E bueno, eu e o compañeiro outro compañeiro que hai de lingua e literatura galega, somos os que nos centramos máis na parte da creación literaria, non? Os que levamos máis ese apartado, pero bueno, conseguimos a moitísima xente que colaborou, que está colaborando, que quere pois que aparezan os seus textos aí, e nos encantados, non? Cada vez hai máis. E bueno, creemos que pois unha sección moi interesante, porque xa che contou Ana que
o blog é moi heteroxéneo, ten moitas seccións diferentes, tratamos moitos temas que non teñen aparentemente nada que ver, pero que son un abano do que é a cultura, non? Sí. E bueno, e así é, non? Sí. Non sei que máis. Sí. Bueno, falaba da túa propia creatividade, é dicir, se xa te gusta escribir, pois que parece ser que a poesía é unha das cousas nas que te centras moito, non? Sí, é verdad. Ana mandoume un texto, pero me parece a min que Armando sempre pide a cualquier persoa que ten algo que ver coa poesía, a ver si nos deleita con parte da súa... Eu quería pedir un pequeno poema, se fai o favor, para deleitarnos pois con ese poema, que dixéramos Alma da Vida. Alma da Vida? Sí, señor. Non o poema en sí, digo cos que escribides poesía, so de la alma da vida, escribides a alma. Sí, eso está claro. Sí, bueno, eu díxome Ana, non, de ler escollín de entre todos os que teño un que a min parece, a ela tamén lle pareceu que nos representa a todos os que formamos o blog moito, porque naceu precisamente do momento en que tivemos que decir adeus, que foi cando no ano en que estalou a pandemia, e foi un adeus un pouco especial, un pouco triste, porque non foi como nos quixéramos que fora, non pudemos despedirnos do noso alumnado como nos gustaría, non pudemos despedirnos dos nosos compañeiros como nos gustaría, entón de aí naceu o poema Despedida, que creo que foi o que vos mandou. Sí. Se queredes, pues, o que podo ler vos ese. Pois moi ben, estupendo. Quere decirse que bueno, despedida dunha etapa para outra, non? Sí, é verdad. O que pasa que eu creo que case todos botamos de menos, non a parte burocrática do noso traballo, eso non a botamos nada de menos, pero o contacto co alumnado sí, porque o alumnado dábanos moita enerxía, moita vida, sabes? Eso acaba lo botando de menos, aínda que tiñas, pois a veces rapaces que tirarías pola ventana en determinado momento, non? Pero bueno, pero tamén outros os que levarás no corazón sempre, non? Sí. Algún que outro que hai que lle dar un zarandeo, pero que ese zarandeo a mellor sírvelle para poder despertar e poñerse no seu sentido común. Que sales á rúa e cun rapaz se chegue a ti e che diga moitas gracias polo que fixeche comigo ou polo que fixeche para min. Sí. Esa satisfacción sigue existindo, non? Sí, desde logo. Sí. Bueno, que... pois tes os micros para que nosos ointes te escoiten e nos gravarémolo para que despois publicalo nun podcast que seguro que o faremos pois con moito gusto. Vale, pues cando me digades cando se parece oportuno. Vale, moi ben. Despedida. Fómonos sen facer ruído, co castigo cruel das apertas que non foron, que nos roubaron os tempos que vivimos, deixando as prendidas dos bebezos agochados. Fómonos hilandeiros, coas vaguas contidas puxando por brotar dos ollos anegados. Fómonos levando con nós xa para sempre os corredores ateigados de risas e de prantos, de presas, de conversas, confidencias apuradas e o son estridente que anuncia a súa fin. Fómonos deixando a última lesión aínda pousada sobre a mesa e miramos atrás como a muller de Lot, dominados pola forza da nostalgia. Mais non nos volvemos estatuas de sal e as pegadas indeléveis de todos eses anos entraron en nós para quedar. Pois iso non é unha despedida, iso é un traballo moi ben. Un traballo moi ben feito. Moitas gracias. Sí, señor. Nora boa, moitas gracias a ti por agasallarnos con esa letra. Eres unha beleza de muller. Moitas grazas. Sí, señor. Alégrome que vos gustase. Eu cando é a poesía, eu quedome pensando e digo, quen me dera a min esta cabeza? Para reflexionar, para sí, señor,
para lela outra vez, porque en realidade é para pensar nela con moitísimo máis detenimento. Por certo, quería vos preguntar, tamén estaredes no Culturgal de Pontevedra? Sí, sempre alguén de nós irá por ali, sí, por suposto, sí. Pois a ver se somos capaces de coincidir, porque eu teño a encomenda de coordinar o premio de poesía Rosalía de Castro de aquí, de Cornellá, que se levamos 35 anos, e Carlos... Pero presenteime algunha vez, Posiblemente te leera xa en algunha ocasión. Bueno, pois resulta que este ano Carlos Lozano, que o non sei, si técnico ou concellal en Carral, díxonos que a ver se podíamos estar xunto con outros premios de poesía de Galicia, a ver se podíamos estar o día 28 de novembro. Confirmámoslle que sí, que posiblemente que estaríamos aí, e entón, pois, si te achegas, agasallareite con un libro dos que últimamente publicamos gracias á política lingüística, que recolle os 3 primeiros premios dos últimos anos. Moi ben, pois intentarei estar ali. Agradecerche moitísimo que nos agasallaras con esa poesía. Por certo, fálanos algo máis de Bella a Bella, do blog, porque teño entendido que ademais de dar a coñecer persoas maiores, persoas bellas, tamén dades a coñecer os libros, as súas creacións e outras cousas, non? A ver, sí, é que temos unha sección que pois recomendacións de lecturas. Bueno, pois aí varios de nós pois recomendamos libros que lemos, e logo tratamos de entrevistar o escritor en cuestión, non? De momento levamos entrevistados, se non me falla a memoria, creo que a 3 ou 4, a Ribeiro Coello, a Fina Casal de Rei, a Santi Lopo, e agora a Rocío Vieites, efectivamente, e agora estamos pendentes da de Rosaneiros, que xa lle enviamos a entrevista, estamos esperando que nos conteste. Entón, pois, é unha sección moi interesante tamén, é que esas son as partes que máis me gustan a min, non? Porque sempre me encantou a literatura. Claro. E bueno, sí que temos tamén, como dixo Ana antes, tamén aparecen fotografías de xente que se dedica a fotografía pois de forma que é unha afección e que bueno, que fan fotografías maravillosas. Tamén temos xente que publica as súas pinturas e que as comenta, bueno, é dicir, que é interminable, a verdade. Tivemos que reducir un pouquiño a publicación de contidos porque nos decía a xente que non lles daba tempo a velos todos. Claro. Entonces, pois reducimos un pouquiño o número de artigos que publicamos por semana ou por mes, porque a verdade que temos tantísimos colaboradores que ao final atopámonos con moitísimo traballo, non xa entregado. Pero claro, temos que ir graduando porque senón, pois eso é o que nos decía a miña filla, por exemplo, e outra xente: mamá, que non nos dá tempo a ler todo o que aparece, tedes que ir un pouquiño máis a modo, que é unha pena porque é moi interesante, e bueno, eso é o que estamos intentando facer agora, pero que hai tantas facetas do mundo da cultura que nos interesa tocar, tamén o cine, tamén temos a música, eu que sei, a verdade que nos veunos moi ben para manternos activos, porque como Diana, o que ti non podes é xubilarte, sentarte nun sofá a ver a televisión ou botarlle de comer as pombas ou ver as obras, non? E iso, pois, deunos a vida. Falasme de que ti mesmo lle fixeches a entrevista a Fina Casal de Rei, unha persoa extraordinaria, non? Nos coñecémola, tivémola precisamente aquí de xurado no Premio de Poesía. É unha grande persoa. Sí. Que se fai querer moitísimo, non? Sí. Está perto de vos. Todos os que lle fixen, pois, a verdad que foron un encanto. Ribeiro Coello xa o coñecía personalmente porque admiro moitísimo, e xa estivera en varias presentacións dos seus libros, e tamén, bueno, encantador, unha maravilla. E Rosa, estivemos outro día na presentación de Sibila aquí en Pontevedra, e tamén todos son facilidades, é dicir, ninguén nos dixo que non.
E bueno, ahora a miña entrevista que sería digamos o meu obxectivo imposible sería entrevistar a Murakami, porque é un dos meus autores máis admirados, pero creo que non concede entrevistas facilmente, ademais está moi lonxe, pero tamén vai sair unha recomendación de lectura de Murakami, pero bueno, eu mandei a petición de entrevista, pero non obtiven resposta. Isto xa é un pouco máis complicado. Bueno, hai que insistir. A auga modela a pedra non por ser auga, sino porque porque a pedra ven a ser ca auga vense facendo branda, non? Sí. No, porque co tempo, coa insistencia, lógicamente convírtese en algo diferente. Bueno, alegro-me moitísimo e douche os meus parabéns, que é un traballo extraordinario. E non tendes previsto facer algunha publicación en papel? Sí, temos unha revista que empezou sendo mensual e agora pasa a ser bimensual, sí. Esa podese descargar en PDF. Sí. Xa hai varias. Cantas hai, Ana? 8 revistas temos xa. Carai. Pois está en publicacións do blog, no apartado de publicacións podes acceder a elas e podense descargar. A verdade é que temos un compañeiro que se encarga da maquetación e de todo, e que fai un traballo maravilloso, estupendo, están moi ben. Pero entonces terendes financiación externa, non? Nada, financiación ninguna. Entonces como se leva adiante esa publicación? Pero a publicación non somente temos en digital, somente a descarga quen quere, sabes? Quen quere descarga pois libremente el pola súa conta, non. En digital solo. Vale. Bueno, pois parabéns, noraboa e felicitacións a todo o equipazo que por o que parece tendes un equipazo para levar adiante todo eso. A verdade é que sí. Pois somos afortunados. Alégrome moitísimo, Charo. Bueno, pois eso, despois dos parabéns tanto para ti como para todo o equipo, porque en realidade eu coido que eso non se fai cunha persoa sola, non? Non, evidentemente non. Pois agradecerche moitísimo, agradecervos as dúas que nos concederades estes minutos que sempre son cativos cando hai tanto argumento que podemos falar, pero noutro momento voltaremos outra vez a comunicarnos con vosco e preguntaremos vos, pois, despois de ler esas publicacións, pois algunha cousa que os nosos ointes tamén saiban que é interesante. debellaabella.com debellaabella.com, sen o a, debellaabella.com. Moi ben. Agradecerche moitas grazas a vos. Bueno, pois despois ao acabar o programa xa o colgaremos como podcast e enviaremos o enlace. Moitas grazas. Vale, a vos. Unha aperta grande. Continúa tende na axenda ou axendade o asunto que vos acabamos de pedir, que ao mellor servirános para poder estudiar algo máis de teatro. Moi ben, de acordo, así o faremos. Dale, gracias. Hasta logo. Hasta logo, chao.